O inicio do voo de vara deixou en Rianxo kilos de volandeira. O prezo medio non está a ser moi elevado polo momento, pero é un recurso no que destaca a súa calidade. Este luns arrancou unha nova campaña do voo de vara na Ría de Arousa e hai 22 embarcacións de Rianxo que se sumaron á mesma. O resultado nestes primeiros días de traballo non está a ser moi positivo polas condicións meteorolóxicas. En principio as xornadas o tempo non acompaña moito, verdad? En sí o que hai é volandeira, outro tipo de especie non se está collendo, é todo volandeira o que están traendo. Algo que esta mañá era palpable na lonxa, onde este bivalvo enchía as caixas antes das poxas. A mellor nova para os profesionais é que polo menos está a haber volandeira. Estáse collendo de todos os cupos, sí que hai, polo que me din os barcos. Os precios, comparado con outras cofradías, están indo un pouquiño máis baixos, esperemos que así como pasen os días, estamos chamando así a algunha depuradora e algunha fábrica máis, que os primeiros días aquí non viñeron, sabendo o porqué non viñeron, que se animen un pouco máis a vir a comprar para que aumente un pouquiño máis o precio. Cupo fixado en 50 kilos por tripulante e un máximo de 150 por embarcación. Que iso é algo que estamos intentando a ver se po ano podría cambiar, que lle den un cupo tamén ao barco, porque en todas as artes o barco ten un cupo, intentar que o barco do voo en volandeira teña o seu cupo tamén porque ten o seu gasto. Volandeira que nesta campaña é de calidade. A calidade me comparado con outro ano máis igualado todo, non mete tanta esa pequena como se metía outros anos. É un tamaño máis ou menos igualado e é un tamaño bastante bo. Os prezos non están a ser moi elevados nas poxas que se están a realizar en Rianxo e os profesionais acordaron un valor mínimo para pechar as compras. O precio medio, máis ou menos, está sobre os 3 euros e pouquiño, anda máis ou menos o precio mínimo. Pero en comparado con outras lonjas hai moita diferencia, pero bueno, é o que dicimos, son os primeiros días, as fábricas ainda están mirando máis ou menos un pouquiño como está en rendemento en todo, e esperemos que se animen e veñan aquí a comprar. A exemplo que onte xa veu unha fábrica de maiores aquí a comprar. Aquí o que se falou cos barcos foi patar un precio mínimo de 2 euros, pero se baixa de 2,50 que ampare que ten que levar todo, non é escoller, debería de levar todo, se é unha fábrica ou calquer cousa. Polo momento só se está a extraer volandeira, xa que non se ve nada de nécora e capturouse moi pouco choco, especies que Iglesias dubida que aparezan ao longo da campaña. Nécora pensamos que non, xa nécora pensamos que hai que tomar medidas con ela, eu penso que xa levamos anos que foi a menos, este ano non hai casi ningunha, por non dicir ningunha, eu penso que hai que tomar medidas con ela, o chopo, si, o chopo pode aparecer, dependendo os temporales que hai de fora, todo eso pode aparecer algún chopo aínda. Este ano o patrón maior de Rianxo solicitou á Dirección Xeral de Pesca que o voo de vara poida descargar a vieira que capture ao facerse coa volandeira, petición da que aínda non recibiron resposta. Non houve ninguna resposta a todas esas peticións, dixeron que estaban barajando a posibilidade, estaban mirando, pero quedou aí todo, non se nos falou nada, nin sabemos nada de como está a situación. Sería moi bo esa medida para ter en conta, para que suban un pouco o que é a ganancia do barco, porque se realmente ven antes de tiralo é unha pena que non se poida vender ese produto. Este ano hai menos xente dedicándose ao voo de vara en Rianxo, xa que só están a ir 22 embarcacións. Xente jubilouse, outra xente está traballando en terra, decideu non regresar e están os barcos parados. Os pescadores de Rianxo están a desembarcar unha media de 1.700 kilos diarios de volandeira, xa que hai profesionais que non venden as súas capturas na lonxa local, senón en cambados.